Bueno, empezamos, bos días, rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis salientables tratados coa aposta. Continuando o tempo, e creo que con moitos frutos da Xunta de Galicia a prol da formación profesional. Recordo que batemos este ano un novo récord de matriculados, máis de 70.000 alumnos, máis de 71.000. Vimos do ano 2010, donde había menos de 35.000 e agora estamos en máis de 71.000. E, ademais, con as taxas de inserción laboral na FP non dual, na FP será o 85% e prácticamente 100% na formación profesional dual. Non podemos conformarnos, hai que seguir con esta revolución silenciosa e, polo tanto, hoxe aprobamos o novo decreto que vai regular a formación profesional en Galicia. Apostamos neste decreto por un modelo formativo con máis flexibilidade aínda, máis conectado aínda co tecido productivo e tamén dándolle cada vez un maior peso á investigación dentro, a actividade investigadora tamén dentro da formación profesional. Hai varias novedades. A primeira, relacionada con isto que acabo de decir, é a creación dunha nova figura, o profesor asociado investigador na FP, unha figura semellante a que xa existe no ensino universitario, por lo tanto, serán expertos de recoñecido prestixio profesional que poderán contratarse para impartir clase en másteres de formación profesional ou en ciclos de alta especialización que existen na FP e que, ademais, dará apoio e asesoramento a accións de investigación e innovación que se leven a cabo nos centros de FP galegos. Máis novedades, decía, por exemplo, o recoñecemento de créditos entre a formación profesional e a universidade, nas dúas direccións, non en unha, como se daba toda agora. Por lo tanto, os alumnos que rematen un ciclo poden convalidar materias ou pasar a estudiar unha carreira e tamén, viceversa, dende a carreira se poderán convalidar estudos que se fixeron universitarios se se quere facer un grado de FP. Tamén a posibilidade de cursar dobres titulacións internacionais, que, por lo tanto, terían validez en máis dun país, ou combinar materias que se impartan aquí en Galicia e tamén noutros países. É dicir, ou dobres titulacións ou ben materias concretas dentro dunha titulación, combinalas e que haxe unha convalidación automática. Tamén imos impulsar a colaboración público-privada, máis prácticas para estudiantes, máis estadías do profesorado en empresas e isto se engade ás novidades que ahora se recollen no decreto que xa se estaban implantando na práctica nos últimos cursos, por exemplo, máis horas de idiomas estranxeiros, especialmente inglés, nos ciclos, incremento do tempo das prácticas laborais e implantación de novos módulos en función da demanda do mercado laboral. Cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, dentro das actividades nas que xa estamos, a poucos meses de que se inicie o Xacobeo 2027, queremos que sexa, pois como foi sempre, un proxecto colectivo de país, unha formación ampla que este en todo o territorio e non só nos lugares nos que, porque pasa por aí, o Camiño de Santiago poida ter máis presencia. Queremos que estea nos 313 concellos galegos e, polo tanto, reeditamos un programa que tuvo moito éxito no anterior Xacobeo, chamábase, pois, precisamente, o Teu Xacobeo, e que o que pretendía é que se desenvolveran actividades en prácticamente todos os concellos de Galicia. E, polo tanto, hoxe aprobamos destinar neste ano, a intención é seguir facendo no ano Xacobeo en función da evolución, incluso no ano posterior ao Xacobeo, activar outra vez o programa o Teu Xacobeo e este ano, no acordo de hoxe, destinamos 3 millóns de euros a liñas de axudas, ese é o programa para impulsar que empresas, entidades e a cidadanía en xeral nutra a programación do Xacobeo 2027 con proxectos organizados, como decía, en todo o territorio galego. Poderán recibir, son pequenos proxectos, ata 25.000 euros por cada un, pois irán para mostras, publicacións, obradoiros, espectáculos de todo tipo, festivais, actividades deportivas, encontros culturais, todo aquilo que relacionado co Xacobeo sirva para facer unha programación, como decía, ampla. E, por tanto, seguimos avanzando na programación e esperamos, volvo a decirlo unha vez máis, que dunha vez por todas, e xa estamos no mes de marzo, o Goberno Central active os beneficios fiscais para que se poidan empezar a programar patrocinios. A día de hoxe siguen sin activarse.
Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Cultura e dentro do magnífico momento que o audiovisual galego está a vivir e do apoio da Xunta de Galicia, hoy acordamos renovar o convenio coa Academia Galega do Audiovisual para celebrar unha vez máis unha nova edición dos premios Mestre Mateo. Son que premiará os mellores traballos audiovisuais se produciron durante o ano 2025, 70.000 euros este convenio para a gala que vai ter lugar o 21 de marzo na cidade de Lugo. Haberá varias novedades, por primeira vez haberá un premio do público que dende as súas casas poderá votar pola mellor película, e outras novedades que supoño que irán sendo avanzadas durante estes días ata que teña lugar o 21 de marzo a gala. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos destinar 6,2 millóns de euros a seguir mellorando a recollida selectiva de residuos nos concellos galegos. Cal é o obxectivo? Pois, como decía, seguir mellorando esta xestión, sobre todo en municipios pequenos, sobre todo en cascos históricos dos municipios que os teñan, e tamén en lugares onde puntualmente se poida producir unha gran afluencia de xente, eventos deportivos, culturais, concertos. Que medidas vanse levar a cabo con estes 6,2 millóns de euros? Pois instalar novos contedores que teñan sistemas que impidan depositar residuos que non corresponden a ese contenedor, que só se poidan introducir naquel que está disposto para ese tipo de residuo, instalar minipuntos de depósito de vidro en centros históricos ou sistemas que permitan guardar o lixo ata a súa recollida, evitando desbordamentos que se producen moitas veces porque se esgota a capacidade, ampliar o tipo de contedores en lugares con gran afluencia de público, tipo de contedores previstos para reciclarse, pois en praias, en festivais, portos, lugares moi transitados do Camiño de Santiago, poñer máis contedores de reciclarse, ou ben dotando os profesionais de hostelería de sistemas de recollida adaptados ás súas necesidades según o tipo de público e o tipo de actividade que exerzan. Outro acordo, tamén a proposta da Consellería de Medio Ambiente, ten que ver co verquido de finais do ano 23 do buque Tocanao. Recordarán que no seu momento a Xunta de Galicia tivo uns gastos importantes, 2,3 millóns de euros, na limpeza de praias, nas medidas de prevención, nas análisis que houve que facer sobre o material. Solicitamos en varias ocasións ao Goberno Central que tenga as competencias en materia de loita contra a contaminación mariña, que reclamara estes gastos a quen orixinou este vertido, estes gastos que se ocasionaron, cando menos a Xunta de Galicia, xa reclamar o seu ou non, xa é a súa decisión, e como ata agora nada se fixo nese sentido, acordamos recorrer a Xustiza para que o Goberno Central inicie o procedimento de exixencia de responsabilidade, xa que non houbo maneira de que o fixera voluntariamente, e se poidan recuperar eses gastos nos que incurriu a Xunta de Galicia no ano 2023. E, ademais, primeiro, é unha cantidade importante e que, ademais, creemos que é necesario porque de cara a futuros incidentes que ya non se produzan neste tipo no futuro, xa quedaría sentada unha xurisprudencia e unha práctica de indemnizar os gastos nos que se tuvera incurrido. Cambio de Consellería de Infraestructuras. Hoxe seguimos dentro do Plan de Sendas de Galicia. Queremos facer neste novo plan que está agora executando de 120 kilómetros máis de rutas peonís que se engadan as que xa existen. Hoxe aprobamos o trazado definitivo para executar unha senda en paralelo a PO 313, a su paso polo Concello de Marín, 712.000 euros, un kilómetro, para unir unha continuidade do que xa hai a zona de Cadro e de Cadrelo. Unha vez aprobado o trazado definitivo, o que faremos agora é, nun posterior acordo, licitar as obras. A proposta da Consellería de Emprego, hoxe, e dentro do plan e das consignacións, 8 millóns de euros este ano para seguir mellorando as instalacións do Servizo Público de Emprego, hoxe aprobamos licitar as obras para a nova oficina de emprego no Concello do Carballiño. 2 millóns de euros, existe unha xa, pero para mellorar as súas condicións notablemente, o que facemos é trasladala ao edificio Centro Comarcal, o que xa está o polo de emprendemento, e instalar ali a oficina, son alrededor de 30 traballadores, 2 millóns de euros. Unha vez adjudicadas as obras, o prazo de execución será de 12 meses e, polo tanto, esperamos ter a lista ao redor do verán do ano que ven, do ano 27.
Sector primario, con o cambio de acordo, a Consellería de Medio Rural seguimos axudando a nosa viticultura, a todas as DOs e os adegueiros, e a toda a rede económica que funciona en torno ao viño en Galicia, e hoxe o acordo de hoxe dentro do plan son son ao redor de 12 millóns de euros o ano os que destinamos a todo o que é a viticultura en Galicia. O acordo de hoxe, dentro dos 12 millóns, serían 4 para axudas para a reconversión de viñedos. Foi o que acordamos hoxe, para que os produtores adapten as súas explotacións ás demandas cambiantes do mercado. Por lo tanto, para plantar variedades autóctonas, sustituir as cepas por especies máis resistentes a todos os fenómenos climáticos ou facer producións, elexir uvas que neste momento poidan ter millores perspectivas respecto á súa saída comercial. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía nun acordo e un balance moi oportuno nestes momentos, despois de poñer en marcha as axudas da Xunta de Galicia baixo paraguas do Plan Renova o teu vehículo. O que busca é unha mobilidade, unha renovación do parque automobilístico galego para promover unha mobilidade máis sostible, reducir as emisións de carbono. Tivo unha gran acollida, son axudas directas de ata 4.600 euros para sustituir coches ou furgonetas de máis de 10 anos por un modelo novo e máis eficiente, tanto vehículos híbridos como eléctricos. Pois ben, a edición deste ano abriu o seu período de solitude o 22 de xaneiro e en apenas 3 semanas, 3,5 millóns de euros, esgotouse o crédito. Isto, pois, unha moi boa nova, vendo ademais como está a perspectiva a nivel nacional respecto á venda de vehículos. Podo decir, este balanzo incluye entre os seus datos que as matriculacións supoñen que Galicia foi a comunidade de España na que máis creceu a venda de coches. Nestes primeiros meses, no que levamos de 2026, as matriculacións creceron un 24% con respecto ás que houbera no mesmo período, no primeiro bimestre do ano 2025. Este 24% son 5 veces máis do que medraron as matriculacións a nivel nacional. A nivel nacional non chega a un 5%, en Galicia superamos o 24% de novas matriculacións nos 2 primeiros meses de 2026. Aparte de todo o que supone do punto de vista económico, mover o mercado, renovación do parque, ao final tamén hai consecuencias, un dos obxectivos de estas axudas de 3,5 millóns para o medio ambiente, redúcense, lóxicamente, as emisións de CO2, recordo, vehículos híbridos ou eléctricos puros, a equivalencia que se fai sempre, solo aos vehículos que se poden comprar con estas axudas xa esgotadas equivale a plantar 45.000 árbores e, desde logo, tamén nos petos da xente moito máis coas alzas que estamos vendo dos combustibles. A estimación, probablemente o gallano, pero se sigue subindo o combustible ainda sería máis, vai permitir aforrar 350.000 litros de gasóleo ao ano con estes vehículos comprados con estas axudas. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda e dentro das axudas da Xunta de Galicia os concellos, especialmente aqueles máis pequenos, que son os que teñen máis dificultades para facer fronte aos seus gastos de cobertura de servicios básicos, aparte de, por exemplo, o acordo respecto do SAF, todas as convocatorias de subvención, está un recurso moi importante para os concellos, que é o Fondo de Cooperación Local, que é esa transferencia incondicionada que a Xunta de Galicia fai dunha porcentaxe dos impostos que recauda no territorio galego. Somos a segunda comunidade autónoma na que os municipios participan nunha porcentaxe máis alta da recaudación tributaria da propia comunidade autónoma. A segunda comunidade autónoma. O Fondo de Cooperación Local, por darles algún dato máis, aumentou un 57% dende o ano 2009, ora está en 187 millóns, que é case un incremento do 12% respecto ao ano pasado, e o que acordamos hoxe foi incrementar estas cantidades coa liquidación, sempre se fai a un ano vista, máis ou menos, respecto da data que se refire, fixose a liquidación do orzamento do ano 2024, xa dos impostos recaudados, e iso engade 10 millóns de euros máis no Fondo de Cooperación Local, que foi o que hoxe acordamos destinar aos concellos. 10 millóns de euros, o último pago correspondente ao Fondo de Cooperación Local do ano 2024, unha vez feita a liquidación definitiva do que recaudou a Xunta de Galicia.
Dous acordos de vivenda, un afecta un concello en particular, o Concello de Cortegada, incorpórase os concellos que están calificados como áreas de rehabilitación integral, ARIS, que supoñen que teñan preferencia e axudas específicas da Xunta de Galicia para rehabilitación de inmobles. Especialmente importante, Concello Rural para fixar poboación, para facilitar vivenda, que se incorpore a esta rede o Concello de Cortegada, que a partir de ahora terá prioridade a hora de recibir achegas para rehabilitación de vivendas. Outro acordo en materia de vivenda, decía que eran dous, como sempre, dirixido a cumprir ese obxectivo, que xa coñecen, de executar en 4 anos 4.000 vivendas de promoción pública. Os acordamos licitar a redacción do proxecto e tamén a obra, no mesmo acordo, para axilizar, para construir 264 vivendas de promoción pública na cidade de Coruña, no barrio de Susán, que é onde maiormente está concentrando os seus esforzos de vivenda pública a Xunta de Galicia. Son 52 millóns de euros este acordo para 264 vivendas, nunha parcela que xa era propiedade da Xunta de Galicia, 4.000 metros cuadrados, e onde, ademais, imos utilizar as chamadas técnicas industrializadas que, sin disminuir a calidade, reducen moito o tempo de execución para poñer canto antes a disposición das persoas que precisan estas 264 vivendas de promoción pública. Con este acordo de hoxe, o investimento da Xunta de Galicia na cidade de Coruña en vivenda pública supera 200 millóns de euros, 632 con este acordo no barrio de Susán, onde concentramos, como decía, a maior parte dos esforzos, 168 no campus del Viña, dirixidos especificamente a xente moza, e 150 alosamentos compartidos tamén no campus de El Viña. E tamén 100 máis en parcelas, neste caso xa cedidas polo Concello de Coruña, nos Rosais e nas rúas Rei Abdulá e Pedro Fernández. En total, xa digo, un milleiro de vivendas xa en diferentes fases de execución, 200 millóns de euros na cidade da Coruña, promovidas pola Xunta de Galicia de Vendas Públicas. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, recordarán que hai tempo trouxemos un acordo para declarar zonas farmacéuticas especiais, que eran aquelas onde a viabilidade económica da farmacia estaba especialmente comprometida por estar en zonas con baixa demanda, pouca población, dificultades para incluso prestar as quendas de garda. Son 29 en toda Galicia e o que decidimos, de acordo cos colexios de farmacéuticos de Galicia, de limitar estas zonas e darlles un tratamento especial dende o punto de vista das axudas públicas. Hoxe tomamos o primeiro acordo neste sentido para garantir a viabilidade das boticas que se atopen nas declaradas, como decía, zonas farmacéuticas especiais. Van ser axudas que poden ser ata 18.000 euros para facer fronte aos gastos correntes que poidan ter, alugueiro, enerxía, impostos, ou para contratar persoal que é necesario e imprescindible para poder rotar e poder garantir as gardas durante todo o ano e, bueno, tamén nos períodos de vacacións, que a farmacia, efectivamente, exista, siga funcionando e cumpra coa súa función. Por lo tanto, habilitamos estas axudas da Xunta de Galicia para estas farmacias situadas en zonas farmacéuticas especiais, digo, para garantir a súa permanencia como servicio esencial que son. Outro acordo de sanidade, dous acordos máis de sanidade, un é destinar, acordamos, 7,1 millóns de euros para apoiar a 5 entidades que prestan atención a 4.600 persoas que teñen trastornos adictivos. As 5 entidades son a Fundación Monte do Gozo, a Asociación Cidadá de Loita contra a Droga da Coruña, a Asociación Ferrolá de Drogodependencias, a Cruz Vermella de Lugo e a Asociación Alborada de Vigo. Estas 5 entidades traballan con persoas con trastornos adictivos, 4.600, e a Xunta de Galicia acorda axudarlles, apoiarlles con este acordo de 7,1 millóns de euros que se engade, recordarán que de 1 de xaneiro, e despois de pactalo coa Federación Galega de Municipios e Provincias, a Xunta de Galicia asumiu totalmente as 13 unidades de atención á drogodependencia que xa están integradas no Sergas, no sistema galego de saúde, que, por lo tanto, xa non dependen, como a toda agora, dos 13 concellos os que estaban adscritos hasta 1 de xaneiro. A isto engadimos, aparte de outras cantidades que hai, este acordo de 7,1 millóns de euros. E outro acordo de sanidade non
nun acordo e un balance, pero creo que moi ha caído en todo momento, pero moito máis agora, como saben, dende o sábado xa entrou en vigor a Lei de Protección da Saúde das Persoas Menores e de Prevención de Conductas Adictivas. Somos a primeira comunidade autónoma en prohibir as bebidas enerxéticas menores de idade, os vapeadores, pero isto se engade, esta medida, e probablemente sea a consecuencia de que levamos anos traballando especialmente con programas específicos nos centros educativos, nos lugares onde hai mocidade, para previr, cando se producen, intentar rebaixar as conductas ou adictivas. Por lo tanto, esta medida está empezando a dar froitos e o balance que coñecimos hoxe, o chamado estudes, a enquisa estudes, que son unha enquisa sobre o uso de drogas e sustancias adictivas en ensinanzas secundarias, é dicir, entre rapaces entre 14 e 18 anos. A enquisa se refire ao ano 2025 e amosa varios datos esperanzadores, que é dicir que hai que seguir traballando, pero as políticas neste sentido están empezando a dar resultado. O consumo intensivo ocasional de alcohol, sobre todo nos coñecidos botellones ou concentracións para consumir alcohol en momentos concretos entre os adolescentes galegos descendeu sensiblemente do 12,3% ao 5,8%. Tamén hai un patrón de reducción constante no consumo de outras sustancias. Aínda así, as cifras siguen sendo preocupantes, pero o certo é que o consumo de cannabis baixou 6 puntos ata o 12,2% actual entre os rapaces de 14 a 18 anos. Sigue sendo unha cifra significativa e preocupante, pero baixou 6 puntos respecto á última enquisa. Os rapaces que afirman fumar a diario están en mínimos dende que hai datos. Non chega ao 6%, un 5,8%. Bebidas enerxéticas que acabamos de prohibir. O 31% dos enquisados recoñece tomalas con certa frecuencia. É certo que son 7 puntos por debaixo da media estatal, que está casi nun 40%, casi nun 39%. Aquí está nun 31%, pero efectivamente un de cada tres creo que acredita a necesidade da medida que acabamos de tomar por lei. Outro dato é que un 15,5% do alumnado galego presenta un uso problemático de Internet, no sentido de que influye negativamente nas súas conductas. Son 2 puntos menos que no ano 2023, última enquisa, pero sigue sendo un dato preocupante. E tamén baixa, aquí moi lixeramente, ten que baixar moito máis, a taxa de enquisados que afirma apostar diñeiro no último ano. Pasou do 4,7 ao 4,4. Por lo tanto, xa digo, son cifras que demostran que imos no bo camiño, baixan estas conductas adictivas, pero ainda siguen sendo cifras que temos que facer, seguir traballando e non baixar a preocupación. E o último acorde, explicar ahora a conselleira máis polo miúdo, ten que ver cunha situación, por desgracia, de enorme actualidade, que son os efectos na economía galega que está tendo conflito en Oriente Medio e as tensións comerciais que estamos vendo tamén con Estados Unidos. Contamos cun tecido exportador moi sólido, a pesar das circunstancias. Pechamos 2025 con moi boas cifras de exportación, 31.000 millóns de euros, récords de exportación en moitos sectores, e o 70% dos produtos que exportamos siguen tendo como destino a Unión Europea, no senso de seguridade que isto pode supoñer. Pero hai moitas incertezas, e as incertezas que estamos vendo agora mesmo, relacionadas coa guerra, dende logo non axudan en nada, a moitísimas cousas, non? E a parte do drama humán, o tema económico e as relacións comerciais tamén se ven moi afectados. E, por tanto, hoxe acordamos, sobre explicar a Consellería, reforzar o seguimento das 600 empresas galegas que actualmente exportan en maior ou menor medida a Oriente Medio e tamén convocar a chamada Mesa de Apoio Logístico. Oriente Medio é un mercado cada vez máis relevante para Galicia. Nos últimos anos duplicouse, casi triplicouse as exportacións a estes países e, ademais, bueno, todo isto, moitas consecuencias que todos temos na cabeza, pero creo que unha das máis salientables é que aínda é máis acuciante chegar canto antes á autonomía enerxética. Galicia ten enormes posibilidades por nosos recursos naturais e, por lo tanto, tamén é importante agora, canto menor dependencia, cando se producen este tipo de acontecimentos, canto menor dependencia en canto ás fontes de enerxía para o funcionamento da industria, moitísimo millor. Bueno, o noso objetivo, de logo, somos unha comunidade autónoma, lógicamente o Goberno Central ten moitísimo que decir, pero todo o que podamos facer para protexer do xeito máis eficaz posible
as nosas empresas exportadoras das repercusións económicas da situación actual mundial, faremos todo o que está na nosa man e agora vai nos explicar a conselleira. Ben, pois, bo día e grazas, presidente. Ben, o Consello da Xunta avaliamos hoxe un informe sobre a evolución do contexto internacional e o posible impacto que ese escenario pode ter sobre a actividade exterior das nosas empresas. Bueno, o escenario internacional é ben coñecido que complexo. Hai dous elementos agora mesmo cruciais. Por unha banda, a posible escalada dese conflicto en Oriente Medio e, por outra, pois as incertezas nas relacións comerciais cos Estados Unidos. Son dúas cuestións efectivamente distintas, pero ambas poden impactar de xeito maior ou menor tanto no prezo da enerxía, o mencionaba o presidente, como no transporte marítimo en xeral na estabilidade que teñan as cadeas de suministracións globais. Por esta razón, pois, Galicia sabe que xa o estamos facendo con Estados Unidos e o que pretendemos é ter unha permanente vigilancia e acompañamento das empresas que poden estar máis afectadas por calquera destas dúas circunstancias. Oriente Medio é un mercado, o sinalaba tamén xa o presidente, cada vez máis relevante para moitas empresas na nosa comunidade. O comercio con Oriente Medio triplicouse nesta rexión dende o ano 2000. Na actualidade temos esas 600 empresas que actualmente están comerciando con Oriente Medio, se ben é certo que son 200 as que podemos considerar que nos últimos 4 anos xa teñen unha relación comercial regular con esta rexión en canto a exportacións. O volume de negocio supera actualmente entre exportacións e importacións entre Galicia e Oriente Medio 600 millóns de euros. Para coñecemento, os principais países aos que exportamos son con cantidades semellantes que rondan os 80 millóns de euros en exportacións, os Emiratos Árabes e Arabia Saudita. Se ben é certo que hai pois tamén outros países relevantes, entre os cales creo que merece a pena mencionar Israel, que estamos agora mesmo cun volume de exportacións de 115 millóns de euros, é un país ademais estratégico pola súa posición no actual conflicto. Ben, en canto aos sectores que teñen máis presenza no mercado de Oriente Medio son o sector textil e tamén a automoción e o sector agroalimentario. Estes tres sectores concentran actualmente o 90% dos tráficos exportadores de empresas galegas a Oriente Medio e, polo tanto, pois son os tres sectores onde máis temos que concentrar a atención e o seguimento. Pero, en segundo lugar, ao marxe destas cifras exportadoras como tales, é certo que o principal impacto económico, e dicíamos tamén cando falábamos das relacións comerciais con Estados Unidos, moitas veces non é tanto o impacto directo, senón o impacto indirecto que se poida producir. O impacto maior pois pode ser o enerxético, se o prezo do petróleo aumenta, pois serase un efecto en cadea que afectará a numerosos sectores da economía, dende a subida do custo do combustible, o encarecemento do transporte marítimo e o aumento do custo de materias primas e tamén de seguros logísticos. E, ademais, en segundo lugar, os efectos que pode haber se os roteiros marítimos pois provocan desvíos de barcos para evitar zonas de risco, que basicamente implicaría pois máis millas de navegación e tamén máis consumo de combustible co correspondente incremento dos custos logísticos. Polo tanto, estes efectos indirectos no comercio global poden acabar trasladándose ao prezo final dos produtos exportados e tamén a competitividade das empresas galegas. A esta situación, dicía ao principio de Oriente Medio, pois temos que sumar e seguir vigilando a incerteza que temos co mercado estadounidense. Mercado importante, é certo, para as empresas galegas, pero non ni moito menos o principal, e ademais hai que ter en conta que se reduxo no último ano, estábamos nun porcentaxe de un 2,6% de exportacións no ano 24 e pasamos no ano 25 a un 1,8%, é dicir, a exportación a Estados Unidos reduxose nun ano un 32%.
Isto é importante recalcar mantendo esa cifra que sinalaba o presidente de boa cifra comercial e de exportacións por parte de Galicia. É dicir, que é unha mostra de como as empresas galegas foron quen de diversificar os mercados e de adaptarse á situación comercial con Estados Unidos. Neste sentido, recalcar que seguimos por encima deses 31.000 millóns de euros de exportacións. Importantísimo que consolidamos a quinta posición no mercado exportador nacional, é dicir, xa superamos por segundo ano o País Vasco, co cal poderíamos considerar consolidada esa posición, e actualmente temos unha exportación, un volumen de exportacións dun 8% sobre o total nacional, o cal está por riba do noso peso poboacional e, polo tanto, as cifras podemos considerar dentro deste contexto que son francamente boas. Ben, que imos facer tendo en conta esta situación e recordando sempre que Europa é un bloque comercial e como tal temos que actuar dentro do contexto e das medidas que se adoten a nivel europeo, pero evidentemente levamos xa dende o momento onde estopou a crise de Oriente Medio traballando e manténdose comunicación permanente por parte do IGAPE cos clústeres industriais e asociacións empresariais para ir analizando a evolución nos mercados internacionais. E, por suposto, tamén estamos en contacto continuo coa antena que ten o IGAPE en Dubai, que permite coñecer tamén de primeira man a situación e evolución que se está dando en toda esta rexión. Neste contexto, e co obxectivo precisamente de reforzar a capacidade de coordinación e de resposta ante posibles alteracións nas cadeas de suministro, decidimos adiantar esa posta en funcionamento da Mesa de Apoio Logístico ás Empresas. Esta mesa está prevista dentro do borrador do Plan Director da Logística, que saben que é un dos plans directores industriais que estamos agora mesmo tramitando, pero creemos que as circunstancias do mercado actual exixen que anticipemos, aínda que formalmente non este aprobada. Esta mesa que permite basicamente compartir a información co tecido empresarial, analizar tamén posibles cambios nas rutas comerciais e avaliar concretas medidas de apoio que precisen as empresas se fose necesario. Pouco máis. Estamos ante ese escenario, un escenario que, sen dúbida, require moitísima prudencia e moitísimo seguimento, pero eu tamén quero reforzar a idea da confianza na capacidade que teñen as empresas galegas e que veñen demostrando ante distintas crisis desta índole en outros escenarios. E a prioridade coa que traballa a Xunta é, evidentemente, coñecer de primeira man e acompañar as empresas neste contexto, buscando, na medida do posible, a diversificación dos mercados internacionais e dos destinos internacionais, optimizar tamén a logística e as cadeas de suministro, que é fundamental, e apostar, como sempre, por esa diferenciación, ese valor engadido e a innovación que teñen os produtos galegos, reforzando sempre o apoio institucional, a internacionalización e a diplomacia económica en liña co que faga, por suposto, o Goberno de España e co que faga o bloque comercial da Unión Europea. E máis nada. Listo. Pois moitas grazas. Bo día, presidente. A este respecto, quería saber un pouco correlacionado coa guerra, coa situación de conflictos, se mantiveron xa algún contacto con sectores que se poidan ver afectados por parte da Xunta, e tamén no pleno de mañá, tanto o Grupo Socialista como o BNG adiantaron que van a levar unha proposta de declaración institucional de non á guerra. Quería saber se teñen coñecemento e se están abertos a apoiala, a que haxa unha unanimidade. Grazas. Sí, bueno, un pouco o que acaba de expoñer a conselleira vai nese sentido de manter contactos e contactos estreitos. A verdade é que todo isto non acaba de facer máis que empezar, o gallá remate canto antes, pero imos ver as repercusións, as perspectivas e como pode afectar. Un pouco a resposta á pregunta sería o que acaba de expoñer a conselleira e a constatación de que efectivamente temos que ter un contacto estreito, bueno, como
Dixen, cando explicaba este acordo, antes de darlle o paso á conselleira, somos unha comunidade autónoma, por lo tanto, faremos o que este na nosa man, pero isto a ninguén se lle escapa, que depende en gran medida do que podamos facer como país. Por lo tanto, nos intentaremos darlle todo o apoio ás nosas empresas, pero nunha situación tan complicada a nivel internacional, o apoio tamén do Goberno Central, de España como país vai ser fundamental. Respecto á segunda pregunta, bueno, saberemos de aquí a mañán. De logo, se o que se pretende é que digamos si exactamente o que está propoñendo o presidente do Goberno, e máis legitimar unha actuación que non sabe moi ben cal é, porque por un lado di que non a guerra decimos todos, pero claro, decir non a guerra a costa de incumprir os compromisos e decir non a guerra, pero despois mandar unha fragata, decir que en realidad que se está mandando non ten nada que ver coa guerra. Se ao final o que se busca, como metemos, e a presento o Partido Socialista, é, como sempre, legitimar calquer cousa que lle veña da Moncloa, se é así, non hai ninguna capacidade de negociación, pois o mellor é difícil, non o sei, de aquí a mañán, iso ao final será unha decisión do grupo parlamentario, é dicir que non coñezo esa declaración en profundidade, pero coñezo a actitude normal do Partido Socialista e moito me temo que simplemente cumplen órdenes de legitimar calquera cousa que se lle ocurra a Pedro Sánchez. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira, encaramos a segunda semana de folga na atención primaria, que xa paralizou miles de consultas a semana pasada, dende o sindicato Omega acusan a Xunta de non ter vontade para negociar pola ausencia do conselleiro na reunión do xoves e máis polo que consideran unha actitude prepotente do Sergas, xa que ao chegar advertíronlles que a reunión concluiría a unha hora concreta. Hoxe mesmo o sindicato sinala que os médicos de hospitais deixarán de facer actividades voluntarias como protesta. Primeiro de todo, saber por que non se convocaron máis reunións estes días para intentar desbloquear o conflicto e evitar que esta semana miles de galegos non poidan ser atendidos pola folga de médicos e por que non acuden o conselleiro ou vostede a esos encontros como piden os sindicatos convocantes da folga, o sindicato convocante, perdón. Por outra banda, nos últimos meses estamos a ver como moitas auxiliares de Stellantis Vigo, como Forbia ou GKS, están acometendo recortes nas súas plantillas, pese a que durante anos recibiron axudas millonarias tanto da Xunta como do Goberno Central. Visto que Stellantis siguen desplazando a produción fora de Galicia, como denuncian os traballadores de Forbia, plantease a Xunta algún cambio na súa política de axudas a Stellantis ou as súas auxiliares? Grazas. Sí, mire, a primeira, eu recordo, primeiro, este non é o único sindicato médico. A Xunta de Galicia está negociando, volvo a recordar, ese plan de mellora da primaria, ten que estar antes dobrado, no que estamos falando con outros sindicatos médicos. O sindicato convocante pretende marcar os interlocutores por parte da Xunta de Galicia. Só llevaren o conselleiro ou eu mesmo. Eu digo que, primeiro, non llevamos a decir cousas diferentes e, segundo, a Xunta de Galicia ten os seus órganos de negociación como temos con todas as forzas sindicais. Ás veces chegamos a acordos e ás veces non. Moitas máis veces, afortunadamente, chegamos a acordos a través dos órganos de representación da Xunta de Galicia neste tipo de discusións. Por lo tanto, cando un sindicato empeza a decir que non lle valen outros interlocutores que os que les designen, na miña opinión, o que ten é bastantes poucas ganas de negociar, ou por lo menos eso se pode intuir. Respecto á segunda pregunta, efectivamente, a Xunta de Galicia ten feito, somos de longo a comunidade autónoma, daquelas nas que existe un sector de automoción potente, tanto a fábrica de Stellantis como, sobre todo o sector auxiliar, somos de longo a que ten posto en riba da mesa durante estes anos máis apoios económicos. Sempre condicionados, o que todo o mundo pode entender, que se manteñan eses miles e miles, os 30.000 postos de traballo que este sector supón en Galicia. Por lo tanto, ese é o obxectivo. Estou seguro que estas axudas serviron en moitos momentos para que eso se mantivera. E o condicionante vai seguir sendo ese. Lóxicamente, si deixan de cumprir a súa función ou algunha empresa pretendera acceder a elas, pero non manter o seu compromiso de actividade de postos de traballo, lóxicamente non tenía dereito a esas axudas. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é relativa ao veto do Partido Popular á proposta de Fernando de Abel como adxunto á Valedora do Pobo, un veto que denuncian que rompe unha práctica de consenso que se levou a cabo durante 30 anos. Entón, se vostede considera xustificado, como xustificaría este veto? E a segunda, respecto ao que preguntaba anteriormente o compañeiro máis directa, se vostede considera xustificada a guerra contra Irán. Grazas.
Sí, a primeira, mire, precisamente, permítame que colla a formulación da súa pregunta. Isto é unha cuestión de consenso. Consensuamos o nomeamento da valedora e, polo tanto, debe ser consensuado tamén o nomeamento do vicevaledor ou vicevaledora. Por tanto, a decisión de presentalo, como pasou no rexistro sin ningún coñecemento previo, creo que non há boa mostra de querer consensuar nada. Por tanto, isto debe ser así. Para consensuar nomes nunha institución que debe significarse por moitas cousas, pero pola imparcialidade dos seus máximos responsables, máis que por ninguna outra cousa. E, por lo tanto, isto é o que pretendemos e isto é o que debería entender, comprendo que o Bloque pense que pode impoñer a súa vontade, simplemente dar un nome ten que ser aceptado, pois o consenso consiste en dar un nome que poda ser consensuado e iso significa unha persoa con antecedentes de imparcialidade, como fixemos nos propoñendo a valedora. Respecto á segunda pregunta, mire, eu decía antes, non a guerra decimos todos, por suposto. Ningún queremos a guerra, por moitísimas razóns humanitarias as primeiras, pola xente que está morrendo, pola xente que pode morrer, polas repercusións económicas, pola repercusión na vida diaria de tantas empresas e de tantas persoas ao final que traballan nesas empresas. Pero España forma parte dunha serie de alianzas e creo que de nada sirve intentar mandar eslogans como fai Pedro Sánchez e ao mesmo tempo por detrás estar facendo o que por diante di que non fai, e ademais ter en conta as consecuencias. E, dende logo, a mí non me vale sacralizar unha parte, decir que unha parte boa e outra parte mala. Creo que as dúas partes teñen moitas cousas malas e, sinceramente, que Irán nos felicite pola nosa postura, con todo o que supoñía de restricción ás libertades do goberno de Irán, non creo que ese é un bo síntoma. Bos días, presidente. Unas preguntas sobre a prohibición de bebidas enerxéticas a menores. Non sei se recibiron alguna queixa do sector do vending por esta medida, se teñen previsto algún tipo de compensación ou de medida para se houve queixas. E logo preguntaré se teñen pensado aceptar algún tipo de sistema de verificación de idade das máquinas. Gracias. Bueno, a prohibición que agora afecta aos vapeadores e as bebidas enerxéticas xa se estableceu hai tempo respecto as bebidas alcohólicas, o tabaco e, polo tanto, os suministradores son os que teñen que garantir o cumprimento da lei. Eu comprendo que, cando se toman este tipo de medidas, teñen repercusións, pero hai un interese xeral que a saúde pública, sobre todo da xente máis moza, e iso que nos move esta lei. E, polo tanto, os suministradores, as máquinas de vending, que en sexa, ten que establecer os seus mecanismos para garantir que a lei se cumple. Retomo o asunto de Irán para preguntarlle a que se debe este seguidismo que fai o PP da postura de Estados Unidos e da figura de Trump. Considera que é Trump un político fiable o que seguir? Por outra parte, quero lle preguntar, porque a Xustiza acaba de confirmar que os traballadores dos medios públicos galegos van denunciando bastantes anos, que hai represalias cando hai unha postura crítica cos enfoques das informacións que se fan nos medios públicos. Como valora vostede isto? Como cree que deixa o escenario esta sentencia? Sobre unha cuestión do Consello, fala de que van recorrer a Xustiza polo tema dos gastos da limpeza do Toconao. Quero lle preguntar se a Xunta xa remitiu, ou chegou a remitir a documentación cos gastos que reclamaba o Goberno Central, creo recordar que hai 2 anos, decía que non se remitira. Gracias. Eu creo que xa me manifestei, no Consello anterior sobre, por exemplo, cando Trump amenazou a España, non me gustou nada, parece unha bravuconada, e creo que non ten ningún dereito a amenazar así un país soberano. E, por lo tanto, a mí hai moitas cosas de Trump que non me gustan, pero dito isto, volvo a decir que formamos parte de alianzas e respecto o resto de consideracións que vostede facía, non creo en absoluto que se estea facendo seguidismo de Trump dentro do meu partido. Se está mantendo unha postura lóxica e a que creo que hai que manter neste momento. Insisto, non a guerra, decimos todos, pero a responsabilidade tamén exixe non decir unha cosa e facer o contrario como está facendo Pedro Sánchez. Respecto á segunda pregunta, unha sentencia judicial respecto a unha compañía e a valoración
que vou facer na que a Xunta de Galicia non ten no seu día a día ningún tipo de responsabilidade, por lo tanto, calquera valoración dese tipo remítome o que poida facer a compañía ou a opinión que poida ter cada un. E non sei se había outra pregunta máis. Sí, respecto, os intentamos dende o principio, se tomamos esta resolución é porque non somos capaces de que se indemnicen estes danos, lóxicamente, por tanto, claro que se coñecen esa valoración, pero non hai ningún problema, volveremos a mandalo ás veces que faga falta, se ao final é unha cuestión de vontade, creo que de inteligencia e de protección colectiva, para que isto primeiro non volva a pasar, porque os buques que vayan con estas cargas saben que primeiro teñen que extremar as precaucións para que isto non suceda e, se suceda, que ten que ter unhas consecuencias ao final orixinan uns gastos. Presidente, quería preguntarlle por unha denuncia que fai hoxe a Confederación de Empresarios de Galicia de que moitos tramos do AVE Vigo-Porto aínda non están nin sequera licitados, moito menos en obra, están a maioría en fase de estudios e de deseño. Eles tamén ven un maior impulso desta conexión por parte do goberno portugués con respecto ao goberno español. Non sei se comparte vostede esta preocupación. Gracias. Sí, absolutamente. A mí faime gracia as alegrías que se levan por parte do goberno español e certos políticos aquí tamén en Galicia cada vez que Portugal dá unha data un pouco adiada da data inicial. O mesmo primer ministro portugués falaba no cumio, tivo lugar en Ayamonte, me parece que foi a semana pasada, falaba do ano 32-33, movendo, pois, ni siquiera un ano. Eu volvo a remitirme ao estudio que presentamos aquí, absolutamente objetivo, que non estaría ata o ano 38, por lo tanto, non querer falar desa circunstancia objetiva, non estar hasta o ano 38 e fixarse solo en que ora Portugal fala o 32-33, cando ten que facer, ademais, moita máis infraestructura, moito máis kilómetros de vía, creo que unha postura de avestruz total. Eu o que diría ao meu goberno é que se poña a traballar e o gallá que cando a vía chegue ao noso lado da fronteira, pois aí que podan decir que ainda non chegan os portugueses, pero para eso se tiñen que poñer a traballar. Pasa que dubido moitísimo, por desgracia, que esa circunstancia se vaya a dar, máis ben vai ser o contrario. Outra cosa é que Portugal, vendo a actitude do goberno español, decida non facer o esforzo pola súa parte. Agardo que non sexa así. Sí, bons días. Acaba de comentar que o seu partido non facía seguidismo de Trump. Non sei se todo o seu partido, pero queria preguntar precisamente pola presidenta da Comunidade de Madrid, que non só non apoia claramente as posturas de Trump e de Israel, senón que vai viaxar, anunciou que vai viaxar directamente a Estados Unidos por dúas cuestións, unha cuestión económica, pero outra é cuestión política, dita por ela mesma no Parlamento de Madrid. Non sei se isto cree vostede que non é facer seguidismo de Trump dentro de algúns representantes do seu partido. Logo quería preguntar unha segunda cuestión relacionada co que dixo o compañero da folga da atención primaria. Non sei moi ben, comentou que había uns órganos os que o sindicato convocante ten que digamos, adherirse. Non sei se non hai a posibilidade de que haxa unha reunión co conselleiro ou con vostede para intentar desbloquear esta situación, xa que este sindicato ameazou directamente con máis medidas e a última é que non van a facer as chamadas peonadas. É dicir, iso supón que se van a ampliar probablemente as listas de espera. Entón, non sei se hai algunha maneira de distensión para evitar que esta folga vaya a máis. E despois quería preguntar unha terceira cuestión relacionada co sector do marisqueo, porque efectivamente estamos vendo que os últimos temporais volveron a crear problemas dentro do sector. Distintas cofradías alertan de que hubo bastante morte de ameixas e de marisco. Quería preguntar se ten previsto a Xunta activar algún tipo de axudas específicas ou algún plan para axudar ao sector. Gracias. Imos ver, a primeira pregunta, mire, lógicamente, cando me preguntan pola postura do meu partido, eu falo polos órganos que nos representan a todos, e volvo a decirlo, non creo que ese seguidismo se estea producindo en absoluto, está actuando con responsabilidade e sin incurrir en demagoxias, como creo, sinceramente, que está facendo o presidente do goberno. Xa o que fagan
persoas concretas terán que responder cada persoa concreta. Terá que tería moito sentido ensuiciar o que fai persoas determinadas que non nos representan a todos, representan, bueno, pois o seu ámbito ou dende logo non o que podamos pensar no Partido Popular de Galicia. Respecto á segunda pregunta, mire, que eu creo que sería, hai que actuar con seriedade, moito máis cando hai unha folga, moito máis cando hai unha folga que afecta ao sector primario. O seguimento de hoxe estivo en torno ao 3%. E este sindicato o que pretende é marcar os interlocutores, é dicir que se non son os interlocutores que eles queren, que non son ni moito menos os habituais, nin os que se fan en todas as negociacións, que entón xa non pensan chegar a un acordo, que pensan estendela a un ámbito que non tiña nada que ver coa convocatoria da folga na que están agora. Por lo tanto, isto creo que demostra ben as claras de que vai todo este asunto e todavía reforza máis a necesidade de que a Xunta sexa especialmente seria nos seus plantexamentos e na súa maneira de actuar. Respecto á terceira pregunta, sí, bueno, saben que a conselleira do Mar estivo durante estas últimas semanas sobre o terreo, ademais, avaliando os danos. Tivemos algunha alegría en algunha zona concreta, os mesmos maiscadoras decían que a situación non era tan mala como se pensaba, en outras zonas, efectivamente, o dano é importante. Por lo tanto, feita esta avaliación, acabamos de salir agora mesmo o Gallá, que xa non teñan que volver máis temporais no que queda de inverno e primavera, unha vez determinados os danos, estamos nesa fase final, lóxicamente, se son necesarias axudas, entendo que algún tipo de axuda será necesaria, a Xunta de Galicia, como sempre, estará á altura. Muy bien, muchas gracias.